Moi bos días, Camilo Viva. Bo día. Quen é Camilo Vila? Que fai porque se enrolou nunha candidatura ao goberno do Concello de Xinzo. Camilo Vila é un rapaz aínda que con experiencia, Aí nas canas xa, na barba. xa as teño. As canas son dunha trayectoria xa longa a nivel profesional. E Camilo Vila é un rapaz moi activo, é unha persoa que ten feito moitas cousas coa xente aquí da zona e tamén onde me tocou vivir por motivos académicos e logo laborais. Vivín en diferentes sitios, en Santiago e A Coruña concretamente. E son unha persoa convencida de que o futuro está no rural, e este noso rural e de aí a miña aposta. O sea que podo dicir que son unha persoa dinámica que consegue dinamizar. Como se leva iso de ser a única renovación na oferta electoral que van a ter os de Xinzo de Limia o vindeiro 28 de maio? Pois co máximo orgullo e a máxima ilusión. É unha é un xogo entre a responsabilidade que supón e a ilusión que fai é renovar o espectro político de Xinzo e renovar tamén por que non dicilo, o bloque. É un orgullo. Estamos xa no Ecuador, na campaña electoral. Cales son as sensacións que ten Camilo? Son unhas sensacións complexas. Por unha banda, como dicía, esa ilusión que nos acompaña desde que botou a andar esta fase do noso proxecto de renovación, de construcción del proxecto, agora súmanse outros factores, outras emocións, de máis tensión, de máis responsabilidade, de máis esforzo, e é genial ver como se vai implicando unha e outra persoa. Agora funciona a maquinaria, e iso dá moito prazer. Podría decir incluso que agora é menos cansado todo para min. Entón iso que me fai é estar relaxado, confiado. Así que en definitiva creo que a confianza é non sei, a emoción predominante. Estou vendo, sigo evidentemente o que é a campaña política aquí en Xinzo, estou vendo o que fan o resto de formacións políticas e o que está facendo o Bloque. O Bloque está escuitando non só a Salneo, sino tamén a todos aqueles colectivos sociais implicados na vida de Xinzo e do seu entorno. A Liña, as AMPAs, a Escola de Música, o Conservatorio, e demais. Que percibe Camilo? Como viron o pasado? O sea, que che contan do pasado de Xinzo e como ven o futuro? Pois esta fase de comunicación con as xentes sociais relevantes aquí do Concello está sendo a base de todo. É un placer para min poder falar con xente porque vaise tirando de amizades para que se abran, para que confíen, para que depositen en ti esa relación de intimidade para contarche as cousas de verdade. E iso permitirnos lograr un coñecemento que non é posible. Non é posible, nin é desexable que se tomen decisións para colectivos que non escoitaches previamente ou que non estás vivindo. Quen sabe as cousas é quen está coa xente, quen traballa coa xente, e eu teño a oportunidade de facer iso dende a miña perspectiva máis profesional, que nunca está exenta do máximo cariño, do máximo mimo. Así que xuntarme con xente, falar con xentes daqui é de caixón, é a cousa máis natural e máis lóxica para comezar calquera proxecto. Nos fixémolo moito antes da campaña electoral porque o necesitábamos palpar cales eran as necesidades e cales eran as preocupacións da xente. Agora xa inmersos e inmersas xa na campaña máis propiamente dito, o que vemos é ese desafecto que lamentablemente contaxiou o espectro político. É unha mágoa que nun ambiente de política institucional municipal nos deixemos levar por emocións que están asociadas seguramente a unha política máis externa, máis da fora. Eu creo que non é un bo sinal. Estou convencido de que se pode recuperar. Eu son unha persoa profesional no meu, pero son unha persoa moi sana, como se me ve, pois ben coñecido por aquí, pero non por iso estou desposuído de ideoloxía.
A ideoloxía é unha marca que temos, é un sistema de valores que nos acompaña cada día. Entón, poder expresar e que a xente non se asuste de que iso sucede, que unha persoa entre con enerxía neste camiño e que teña o valor e o orgullo de dicir adiante todos que o sistema de valores é compartido pola maioría da xente daqui. E iso fainos construir o proxecto pois con solidez e con garantías. Para saber onde imos, temos que saber de onde vimos tamén. Tes que facer un balance do que foi a xestión municipal deste último mandato dos 4 anos, no que a túa formación tivo un papel, se cabe, mellorablemente máis activo do que tivo, non? Sobre todo de proxección pública, tal vez. Nos o balance que facemos é que o traballo invisible que fixo Ramiro foi clave. Sen ese traballo, hoxe non poderíamos estar nun cuatripartito que vai concluir o seu mandato, e todo foi grazas a unha xestión sen alardes que fixo o noso compañeiro. É moi difícil estar no medio de tantos egos e poder manter unha estabilidade, unha capacidade de xestión discreta que a súa vez lle deu a palabra e o protagonismo aos colectivos. E isto encaixa perfectamente co que acabo de explicar. Para nós, os colectivos, os agentes sociais, son a parte máis importante deste concello. A xente e a xente agrupada. Que hai con máis forza que iso? E a Concellería de Cultura soubo buscar iso, soubo darlle protagonismo á Asociación da Pantalla, soubo darlle protagonismo á Festa do Esquecemento, a través da Cívitas de Micón, foi capaz de implicar a xente, o Casín Andelano na organización da foliada, darlle o espazo sin roubarlle ningún protagonismo. E iso é un valor que non se viu tanto. Claro, é que foi un poquinho mal, o máis mal parado precisamente desa política, non? De darlle ese protagonismo a terceiros e, sin embargo, o que entende a xente ou que ve a xente que o Bloque estivo un chisco desaparecido no que foi o día a día da xestión municipal. Así é, sen vergoña ninguna recoñecemos que no noso análise hai unha área de mellora que queremos correxir, e de aí que escolleramos unha figura para liderar este proxecto que aporte eses valores que nos faltaban, a capacidade de xestión e a experiencia xa a temos. Agora que nos compre a enerxía, a motivación, a ilusión e a capacidade de dinamizar as outras persoas, que son os grandes valores. Así que o equilibrio creo que está xa en riba da mesa. Xestión, experiencia, ilusión, dinamismo. Ti, como bien sabes, que a xente anda con moita presa sempre, entón non teñen moito tempo nin para ler, nin para ver vicios máis aló de 4 ou 5 minutos. 60 segundos para debullar o máis interesante do programa que ofrece o Bloque Nacionalista Galego para o vindeiro mandato 2023-2027 aquí en Xinzo de Limia. Creo que me sobran segundos. Ben, mellor. É a xente. Xinzo é a xente. Queremos un concello magnífico, un concello excelente, un concello que mereza un 10. É a única maneira de chegar aos 10.000 habitantes. Para iso temos o foco moi claro, moi claramente identificado. Queremos que se poida medrar en Xinzo, que se poida traballar en Xinzo, que se poida vivir, que se poida coidar e ser coidados, e que se poida desfrutar. E para iso temos un lote de medidas, un programa sólido, perfectamente contrastado con profesionais de diferentes eidos, e as 5 medidas que creemos que van convencer son: queremos un espazo para a conciliación e o asesoramento ás familias que funcione todo o ano. Queremos unha oficina das casas que nos asesore, que nos axude a tramitar, que nos permita vivir nos povos dunha maneira rápida, que nos permita tamén vivir en Xinzo dunha maneira eficaz. Queremos recuperar o valor do sector agrogandeiro, sobre todo da transformación, que é onde está a plusvalía, que é onde está o diñeiro. Queremos iso, e queremos facer dunha maneira, dunha perspectiva moderna. Por exemplo, coa transformación da fécula de pataca en bolsas que se poidan reutilizar, que hoxe son estandarte do comercio. Nós queremos estar aí, temos que estar aí, pero é un exemplo. Calquera outra proposta que aposte por esa transformación do sector primario agrogandeiro é clave. Queremos fuxir das macroresidencias, non queremos aparcar vellos e vellas nun modelo urbanita. Queremos modelos que se aproximen ao noso estilo de vida no rural, vivendas comunitarias, pequenas, 12 plazas como máximo, que nos permitan vivir, sair ao fresco, estar coa xente, falar, ver a nosa horta, ver as nosas casas. Por último, queremos un Xinzo de bicicleta. E para iso temos unha medida económica. E houve quen preguntou, pero para andar en bicicleta, compre Pero a xapela de andar.
Esa é a clave. Ter por onde andar. A bicicleta tamén, pero compren camiños. Compre que non pasen camións por aquí, polo medio de Xinzo, e que nos incomoden ese espazo. Compre sitio onde deixar a bicicleta. Compre, en definitiva, estar orgullosos e orgullosas de que Xinzo sexa isto, para ben e para mal. Xinzo é un lugar chao, é unha chaira da que sentirnos orgullosos. A min teñenme enamorado dúas medidas. Unha delas un punto estratégico para selfies. Isto copiouse a actual alcaldesa, non? Pola súa afección que tiña as imaxes e as fotos. No, de feito é o contrario. É un espazo para que saque fotos calquera. Calquera persoa debe poder sentirse orgulloso do seu concello. Non temos que dicirlle o motivo polo que. Nos temos que animar, como estamos orgullosos, nós. Eu mesmo estou moi orgulloso de moitos puntos deste concello. Que bonito sería ter ese símbolo, ese lugar perfectamente recoñecible. E hoxe, ano 2023, como non imos aspirar a ter un sitio moderno, un sitio atractivo? Xinzo debe ser novamente a capital moderna da comarca máis productiva do país. Esa empresa de capital, esa empresa local de capital público, conta un pouquinho. Por suposto, deste traballo de asesoramento, de investigación, de moito estudo, o traballo invisible, antes falábamos do Ramiro, pero nosotros tamén o levamos, creemos atopar a fórmula. Neste concello falta un plan estratégico de verdade, que implica todas as forzas activas e todas as forzas que van estar, e non só as forzas políticas. Estamos falando tamén do comercio, estamos falando do sector agrogandeiro, estamos falando da industria, a hostelería, por suposto. Todos estes axentes conformamos Xinzo, e o Xinzo do futuro. Sen unha liña estratégica andamos a velas vir, e van aparecendo cousas, e ímolas facendo, máis tarde que outros concellos, outras ni sequera se fan, pero son cousas deslavazadas. Se nos conseguimos, toda a xente do concello, saber cara a onde imos, estou aberto a construir entre todos e todas ese objetivo. Non ten por que ser o turismo, e pode selo. Non ten por que ser a industria, e pode selo. Non ten por que ser a transformación, e pode selo. Construámolo. Non vimos aquí a impoñer, nin a ilustrar a ninguén. Vimos a animar a facelo. E temos varios exemplos. Se conseguimos motivar debidamente, male a situación financeira escandalosa do concello, se conseguimos motivar este proxecto de xuntar o capital e a responsabilidade pública coa xestión privada, imos encontrar a solvencia, a solidez, a garantía dun concello e a axilidade, a rapidez, a inmediatez dunha empresa privada. Hai moitos exemplos, temoslo aquí ben cerquiña. Reatur, en Allariz, unha empresa creada para promover a rehabilitación e o turismo da zona. Por qué? Porque hai un plan estratégico, porque miran cara a un lado. Insisto, non ten por que ser o noso construámoslo nós, non nos teñen que enseñar todo de Allariz para nada. Pero iso é unha ferramenta, e o que quero é demostrar que somos capaces de traer encima da mesa ferramentas novas, que non se exploraron, e debémoslo facer. Dúas últimas preguntas. Unha delas, a tradicional porra, resultados do 28 de maio. Que me era sabelo. Estive demasiado tempo investigando e asesorándome na materia de xestión municipal como para investir tempo nas outras, nas dinámicas. Non o podo saber. Estou convencido, esta é a miña aposta, que o Bloque en Xinzo vai ser o partido que máis medre en votos con moita diferencia. Estou completamente seguro. A partir de aí, creo que o escenario aberto para que o que queda de campaña neste momento son apenas 10 días, vai ser claves. Nos estamos xogando moito. Camilo Vila, grazas por recibirnos a Diario da Limia. Quedanche 30 segundos para que lle pidas abertamente aos nosos seguidores o voto para o Bloque Nacionalista Galego. O voto para o Bloque Nacionalista Galego hoxe é un voto para construir o Xinzo de futuro. Nós comprometémonos a seguir escoitando da maneira que o facemos e darlle un valor profesional, un valor coherente, un valor constructivo a toda a nosa proposta. Así que eu pido o apoio dos meus veciños e veciñas votando o BNG.